Bueno, vamos a presentar a Alba María. Máis alto. Non podo dizer máis. Hola, boas Alba María, hoxe ver no reggae far. O ritmo imos chapar e ti vaste asombrar. Aquí ven Alba María, ela ven a regueifar. Unha boa regueifiña, nos imos la acompaña. Ela é Alba María, eche unha regueifeira. Esta cheose aquí para ensinarnos a regueifar. Chámase Alba María, fagolle unha reverencia. Estudiei na biología, porque un milagre da ciencia. Aquí ven Alba María, ela fanos a regueifar. Vai notar unha alegría que tanto nos interesa. Ela veu nos dar a charla, é moi boa regueifando. Escoitala ti se queres, quedarás alucinando. Hoxe ven Alba María, a xente ven a alegrar, porque fai boa poesía e tamén sabe cantar. Estamos aquí en Maside, aprendendo a regueifar. Coa mestra Alba María, aprendemos a rimar. Improvisando. Dixéronme que viñera, tes de non Alba María, grazas por vir a Maside, ti tes moita valería. Gracias os compañeiros, hai en especial a Salva, chámame Alba María, podedes chamarme Alba, podedes chamarme Alba, e así xa ben o digo, eu vivo en Compostela, ai, pero son vos de Vigo. Ai, pero son vos de Vigo e digo con moita calma. Eu son vos, ai, xa de Vigo, pero nacín eu nas Palmas. Así que xa vedes todas, desde o corazón profundo, que a regueifeiras somos, ai, somos de todo o mundo. E digo así cantando, e non o digo de risa, porque hai en todo o mundo, hai en todo se improvisa. E digo unha cousiña, non o digo eu por mal, hai canto desafío aquí abaixo en Portugal. En México e Venezuela as mulleres son moi listas, cantan vos moi boas décimas as señoras repentistas. En Cuba digo agora, desde a última primeira, cantan eles moi bons versos, decimeiros, decimeiras. En Cataluña, señoras, pronto enche saen a pista pra bailar ou pra cantar, eles son vos corrandistas. En Murcia xa mirades, hai que temos os troveiros, vou vos seguir eu cantando, vou vos cantar eu primeiro. E vedes que os palladoras, ai que son moi cousa fina, cantan vos moi, moi, moi ben polas terras da Argentina. En Canarias acabamos, digo vos, ai meus amores, que teñen ai moi bons cantos os amigos verseadores. E xa non me queda nada máis. Acabamos de ver, compañeras, compañeros, benvidas a todos. Benvidas a todos, é maravilloso, non teño que dicir benvidas e benvidas. Como vedes, xa sabedes probablemente, non, que estivestes cantando así algúns versos. Son regueifeira, chámome Alba e son regueifeira, pero non só son regueifeira, porque en Galicia tamén existen outras modalidades de improvisación oral, como vistes que existen no mundo. Vimos que se improvisa en moitas partes do mundo, en moitas partes do estado onde estamos, no estado español, non? En Galicia existen moitas oportunidades, existiron moitas oportunidades para improvisar. Improvisábase no entroido, improvisábase cando era Nadal,
improvisábase nas bodas. O que coñecemos hoxe por regueifa, non sei quen sabe o que significa regueifa? Sí, exacto, están falando por aí. Regueifa realmente ven do árabe rajif, que significa pan de boda, ven das bodas, regueifa. Que pasou aí? Entón, a regueifa originariamente, tal e como a coñecemos nós, tal e como a coñecedes vos, deste diálogo que consiste en unha especie de reto entre dúas ou máis persoas, ven das bodas. Igual que ven das bodas o brindo, que é unha modalidade de improvisación. Algúns estivestes vendo algún vídeo que me dixo Bea, que vos ensinou algún vídeo dun señor que improvisaba comigo, creo? Do Courel. Sí, do Courel, exacto. Esa é outra modalidade de improvisación, igual que a loia, que están nas mesmas aldeas, e tamén é unha forma de improvisación nas bodas tamén. E despois estamos a piques de entrar no Entroido, non? Moi perto de Santiago, na zona, bueno, da Ulla, en xeral, están os Xenerais da Ulla, que tamén é un Entroido no que se improvisa, no que se improvisaba, que tamén a partir de diálogos, non? Entón, unha pregunta que fago así máis ou menos. Quen de vos sabe un pouquiño facer versos? Ai, no. A ver, levantame. Eses que fixeron así... Que eu teño para inspirar. Salva por aí. E que a ver, eu un castelán, pero galego nunca vixi. Vos, algún de vos fai rap? Yo lo canto, pero no. E algún de vos escoita rap? Eu escoito solo batallas destas improvisadas, batallas de gallo. Yo escucho Vos sabedes que é Arcano, supoño, algo así. Sí. Arcano, sabedes que acaba de bater un récord de máis tempo improvisando. Sabedes, pois, coñecedes as batallas de Gales, probablemente, non? 24 horas, 34 minutos e 37 segundos. Exacto. Pois, o rap, igual que a regueifa tamén, é moito de diálogo, non? É de contención da violencia. Sabedes que nas aldeas, algunhas veces, aparte de que se cantase nas bodas, tamén se podía cantar nos bares, e había moita pelexa. Entón, para non pelexar tanto, a xente cantaba, e dicíase as verdades cantando, e eso provocaba que non se pegasen tanto. Supoño que no rap pasaría algo parecido. Aí, sabedes que hai moita tamén, bastante violencia no rap. Entón, que outras cousas hai na regueifa? Porque sabedes, vamos a falar así, sabedes que isto, ou seja, o rap non se considera normalmente tradicional, pero a regueifa sí, non? Que é a tradición? O sea, que se leva facendo moitos anos. O que se leva facendo moitos anos, E se transmite de pais a fillos. e se transmite de pais a fillos, e se transmite de nais a fillas. Tamén. E de nais a fillos. De pais e nais, fillos e fillas. O de abuelos. Exacto. A vos. E vos pensades que a tradición se pode cambiar? Sí, Sí, pero deben manter. poder se pode, pero... Hai que podese manter, podese cambiar. Pero está ben que facera, non? Para saber o que pasou antes, non? Entón, sabedes cal era unha das cousas que era máis usual, máis habitual na regueifa? Primeiro, a presenza de homes. Segundo, a ausencia de mulleres. E terceiro, a presenza de elementos machistas. Sabedes todos máis ou menos o que é o machismo? Sí, verdad? Entón, unha regueifa moi habitual que podemos ver en moitos escenarios é unha como esta, por exemplo. E xa non a vou cantar, para que quede... Isto está sacado todo de regueifas reais, vale? Uy. Vamos a ver.
Bueno, esto podemos cambiarlo, porque non se repite. Na real sí que se repetía. Que vai lavar a louza. No, tranquilos, non ten que ver. Para acabar el té. Sí, exacto. Ves? Meto os tetos en Sí, exacto. Entón, que vemos aquí, por exemplo? Exacto. Vale, todos vedes isto, non? E todas. Entón, que é o que ocorre normalmente na regueifa? E na tradición, moitas veces, no baile tamén moitas veces, que as mulleres estaban destinadas ao que é o privado, o ambiente privado. Nas bodas, as mulleres que improvisaban xeralmente eran as cociñeiras das bodas, ou simplemente cando se improvisaba, cando se estaba na casa, cando se estaba cociñando, coas fillas, cos fillos, e non se sabía. Se alguén lle preguntades un nome dunha regueifeira, non se sabe moito, ainda que, por exemplo, no Courel estaba Leonarda de Tallo, unha gran improvisadora, non eran famosas. No momento en que a regueifa se colle das bodas e se traslada ao escenario para facerse un espectáculo, adiós, as mulleres están fora, porque todo o que é público, as mulleres no século XX, nos imaginemos no XIX, imaginemos na primeira metade do século XX, fuera, todo fuera, non estaban. Entón, aí hai un problema. Cal é o segundo problema? Cando as mulleres entramos no escenario e improvisamos igual que os homes. E que ocorre cando as mulleres entramos no escenario e improvisamos igual que os homes? Machismo. Exacto, gracias, compañero. E claro, ese é o problema, ou seja, as coplas xa eran machistas. O problema é cando ti entras, e poden dirixirche a ti as coplas. Entón, que pasa? Que como que te cohibes un pouco, non? Como que te vas para dentro. Ese é un dos grandes problemas. E hoxe imos ver, pois, como frenar ese tipo de regueifas, porque tamén ten tela o asunto, non? Entón, quen de vos coñecía a estructura? Moi pouca xente, non? As sílabas, imos ver iso. A regueifa ten, basicamente, a estructura de 4 versos, 8 sílabos, que riman o segundo e o cuarto. Pero, tranquilas e tranquilos, porque non imos ter que aprender iso. A compañera se está contando, non vos preocupedes, porque as regueifeiras e os regueifeiros nunca contaban cos dedos de ver as sílabas, tiñan 8 sílabas. Non. O que facían era aprender a melodía. Entón, xa que temos a melodía que fixestes antes, imos aprender a regueifar con esa métrica e esa melodía. Vale? Sí? Entón, vou cantar unha vez e repetides. Con tarariro, riro, riro, así que tranquilos, vale? Entón, a melodía é esta. Tarariro, riro, riro, tarariro, riro, raro, tarariro, riro, riro, tarariro, riro, raro. Vale? Mais ou menos estiveron as compañeiras antes cantando. Repetimos. Vos repito unha vez, eu só máis, vale? Para que vos vaya quedando. Tarariro, riro, riro, tarariro, riro, raro, tarariro, riro, riro, tarariro, riro, raro. Vale? 4 versos. Conto ata 3 e animámonos. Inda que non saia a melodía tamén, porque unha cousa máis, non fai falta ser unha maravillosa cantora, un maravilloso cantor, para ser regueifeira. Vale? Contamos? Atención, al micro de derecha. Claro, contamos ata 3, ¿sí? 1, 2 e 3. Tarariro, riro, riro, tarariro, riro, raro, tarariro, riro, riro, tarariro, riro, raro. E despois viría o retroso, que é o que nos deixa tempo para podernos ir pensando. A regueifa normalmente era un diálogo, non había estes intermedios polo medio, pero con esta melodía témolo, e o interludio é este. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Isto é o que se canta polo medio, vale? Entón, imos facer o tarariro e despois o ai la la. No ai la la non se regueifa, tranquilas e tranquilos, non se ten que regueifar, simplemente cantámolo. E o tarariro cantámolo simplemente con iso e despois xa veremos como se enche iso de palabras, ¿sí? Vale, imos aló entón, a de 3, 1, 2 e 3. Tarariro, riro, riro, tarariro, riro, raro, tarariro, riro, riro,
Temos 4 versos, 8 sílabos, e agora só falta saber que riman o segundo e o cuarto. Pero esta melodía que tendes agora, como se sabe se unha regueifa está ben feita? Se vos entra dentro da melodía e podedes cantalo, está ben feita. E se non, algo lle falta, algo lle sobra. Vale? Vale. Entón, cal é a segunda cousa que ten que ter unha regueifeira ou un regueifeiro? Ademais, Vocabulario. exacto, palabras. Palabras para poder usalas correctamente, non? Palabras que se poidan relacionar de dúas formas. Unha, polos seus campos semánticos, temos unha pedra nun estanque. E que fai a pedra cando tiramos un estanque? Ondas. Ondas, non? Entón temos as palabras do campo semántico, por un lado, que é a primeira onda. Despois temos as palabras que riman. E despois temos cousas un pouco máis secundarias, como as palabras que soan parecido a outras palabras e que fan que a nosa regueifa sexa máis bonita, ou cousas así, non? Entón, vamos a falar das palabras que riman. Imos xogar a un xogo moi sinxelo, que é o xogo das rimas. Entón, necesito que me digades, imos ir fila por fila, vale? Rápido, así, pim, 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 vale? Primeira fila, segunda fila, terceira fila, cuarta media. Necesito que me digades a de 3 palabras que rimen con mar. Moi sinxelo. Que rimen con mar. Navegar. Por orden. Navegar, Improvisar. navegar, improvisar, Cantar. improvisar, cantar, Sonar. sonar, Falar. Matar. falar, Engatuxar. Remar. Marcar. Cagar. Amar. Estupar. Besar. Amar. amar, Esto es lo que dice yo. Cortarnos. Te me una cara. Estoupar. Empeñar. vale, perfecto. Entón, Omar. Omar, Ordeñar. moi ben. Ordeñar. Listo, fin, temos suficientes. Que vemos aquí? Que vemos aquí? Vemos un montón de verbos en infinitivo, non? Entón, temos que intentar salvar esa distancia dos verbos infinitivos, porque esta é unha segunda cousa que necesitamos as regueifeiras e os regueifeiros, que é causar impacto no público. Imaginádeme a min que chego aquí, non hai ninguén e poño a regueifar. Pois moi ben, paso moi ben eu só, pero puto, non hai moito máis. O público é imprescindible na regueifa, alguén que nos escoite, e non só iso, porque o público, ademais de ser o que nos escoita, tamén está producindo un espectáculo. Entendedes? É o que se chama performance, ou seja, o momento en que nos facemos algo que está sucedendo nese momento e que nunca máis se vai repetir como fixemos nese momento. E neso, que nunca máis se vai repetir tal como fixemos nese momento, tamén entrades vos, por exemplo, agora, que sodes o público, ou calquera persoa que paga de público, coas vosas risas, co aplauso que fixestes antes, coa vosa indiferenza tamén, imagínate, xente que acabuchean ou di que mal, non sei que, ou cousas así, ou reaccionando de algún xeito, coas vosas miradas, estades influindo no que se está dicindo na regueifa. E iso tamén é moi importante. Entón, cal é o principal cando alguén regueifa? Sorprender ao público, que o público quede sorprendido. E como pode quedar sorprendido? Cando non espera as palabras que imos dicir. Entón, este tipo de palabras, mar, con sonar, calamar, amar, calar, moitos destes verbos en infinitivo, se os rimamos con outro verbo en infinitivo, non produce moita impresión. Ao principio, máis que válido, non? Cando empezamos a regueifar. Pero, enseguida vemos que non fai tanto efecto. Que fai máis efecto? Pois mesturar un verbo, como improvisar, con un substantivo, como calamar, ou mesturar, pois, un substantivo... Oso polar. Como? Oso polar. Oso polar, por exemplo, moi ben. Entón, ou mesturar un substantivo como mar, un substantivo común, non? Un substantivo con un nome propio, por exemplo, non? Ou un nome, pois, dun río, o río Sar, por exemplo. Iso impacta moito. E tamén que necesitamos algo que estea moi próximo á xente, non? Imaginadvos. Eu quería che mirar e por iso alzo as cellas
Ai que seria, ai que está da camisa vermella, por exemplo. Ahora xa me entendedes? Se algo está próximo ao público vai haber reacción. Entendedes? A propia persoa vai reaccionar, etc. Vai estar cerca do público. Entón, imos facer agora, pensando nisto, rimas, cousas que rimen con vermón. Ahora imos facer un xogo igual, palabras que rimen con muller. Culler. Culler, moi ben. Culler. Render. Vender. Poder, vender, que Correr. Vender. Vender. A correr. Perder. Hacer. Tener. Cocer. Ter. ¿Qué? Recoller. Ter lo dije yo. Recoller. Recoller, Vender. vender, muy bien. Cocer. Cocer, Ver. ver, temos entón, temos unha serie de palabras que riman con muller. Vale, xa temos o noso cofre de palabras que riman unhas con outras. E a seguridade de que polo menos imos poder rematar, non? Esa regueifa. Cal é o seguinte paso? Ter a estructura moi ben metida, pero non só a estructura, senón o mecanismo que fai o noso cerebro para poder atopar esa regueifa, que o mellor dura 5 segundos a construción da regueifa, ou que moitas veces construímos mentres estamos cantando o primeiro verso, o segundo verso, estamos aínda pensando no terceiro e no cuarto, aínda non está feita cando empezamos. Imaginai, non? Que rápido vai. Entón, que é o primeiro que hai que facer para pensar unha regueifa? Antes de nada do mundo mundial, pensar a palabra final. E xa non estou falando do final, porque eso xa se inventa logo. O importante é pensar a palabra final. Por exemplo, cadeira, vale? Bueno, imos pensar con estas, que xa as temos feitas. Entón, a palabra final vai ser muller, vale? Temos a palabra final. Sí? Entón, a palabra final vai ser a que produza o maior efecto no público, sí? O primeiro verso non é moi importante, o segundo verso non é tan importante, o terceiro verso empeza a ser máis importante e o cuarto verso é como o máis importante, o que queda no público realmente. Entendedes? Verdadeiramente vos tampouco lembrades tanto, e ninguén lembra tanto o primeiro que dixo, porque son versos de racheo moitas veces, imos velo agora. Senón que o que máis importancia ten é o último. Entón, temos muller, con que podemos rimar muller? Ese é o segundo mecanismo. Perder. Con perder. Vale. Entón, que é o seguinte, é simultáneo tamén, quizáis a isto, saber que queremos dicir, ou seja, temos a última palabra, máis ou menos xa estamos sabendo, cando eliximos a última palabra, que é o que queremos dicir, máis ou menos. Pero temos que saberlo moi ben. Entón, antes de toda esta estructura... Que pasou? Eu creo que se me ocurriu unha. Sí, a ver. A ver, na rima improvisada, sabes que eu non vou perder, porque queda demostrada a forza dunha muller. Moi ben, moi ben. Exacto, aí está. Anota aí, Salva, se queres a túa revista. Salva. Non pasa nada, non pasa nada. Entón, damos de cuatro que total non son posibles. Entón, que é o seguinte que temos que saber, entón, o concepto, non? Que está debaixo de toda esa estrutura de palabras, está por debaixo desas palabras, e é o que a xente se queda. Entón, cal é o concepto que podemos transmitir con estas dúas palabras? Xa dixo o vosso compañeiro, muller, etc. Que podemos dicir? Alguna muller que se atreva a contarnos que podemos dicir? Porque parece que esta copla vai ser unha muller, non? Algo... Aquí no, porque a mí rima mujer. Vale, entón, que podemos... Dimo, non me digas rimado ni nada, simplemente dime o concepto, que podemos dicir? Por exemplo,
un concepto é estamos xogando parchís e hai unha muller que está a punto de gañar. Entón, pues, dille que non vai perder. Por exemplo. Unha idea túa. Pois, a ver, O exemplo que puxo o compañeiro de que están improvisando, de que non se vai perder. pasoume pola cabeza, pero só dixo. Tamén pues, podemos facer outra con esa idea, ¿sí? Facemos unha coa idea de que as mulleres tamén teñen suficiente forza, e cando dicimos forza dicimos valentía, cando dicimos valentía dicimos confianza, non? En unha mesma para poder regueifar contra ou con outras persoas. Dicimos iso, ¿sí? De acordo? Alguén ten outra idea? Non? Vale. Entón, ese é o concepto que queremos dicir, vale? Entón, agora hai dúas cousas máis. O primeiro verso é encher os ojos, non? O primeiro verso normalmente non é moi importante, vale? Os regueifeiros e as regueifeiras, cando nos presentamos ou cando estamos polo medio dunha regueifa, hai moitos versos de recheo. Por exemplo, para presentarnos, moi boas a todo o mundo, ou moi bons días, miña xente. Moitas veces, agora sobre todo, estáse procurando que cando saludamos as persoas que están diante de nós estean todas incluídas. Cando falamos de todas incluídas, falamos de linguaxe inclusiva. Falamos de que mencionemos a todas as mulleres e todos os homes que están aí. Simplemente para facer ver que o público é moi diferente, que está formado por moitas persoas moi diferentes. Por exemplo, boas a todos e todas, ou moi bons días alumnado, por exemplo. Entendedes? Como por onde vai o tema? Sí? Entón, imaginai que estamos nun escenario do salón de actos, e imos saudar con esta regueifa. Entón, como podemos saudar, con primeiro verso, a todas as persoas que están metidas dentro dese salón de graus, do salón de actos, como eso, salón de actos, ¿no? Salón de actos, para recibilas, non? Como podemos facer? A compañera de azul. Sí. Ai, non. Como podemos facer? A ver. Os de aí que falan moito, seguro que teño un montón de ideas. Seguro que tienes Acordados? Se queredes, para seguir pensando, vamos a practicar unha vez máis a melodía, pero deixando o ojo para cantar as palabras que temos xa aseguradas, vale? Para seguir pensando. Entón, cando conte 3, facemos tarariro, pero dicimos as palabras que temos xa pensadas, ¿sí? Vale? Todos entendidos? Sí. Vale. Entón, 1, 2 e 3. Tarariro, riro, riro, tarariro, riro, verde. Tarariro, riro, riro, tarariro, la muller. Vale, perfecto, non? A última de esta era super guai. Entón, corresemos algunha? Agora? Vamos a nos amontonéis. Como? Nada. Vale, vou poñer unha, vale? Vale. Moitas veces tamén, aparte de saudar, presentar, sabedes que se presentaron os compañeiros ou que me presentaron a min, tamén situamos, eu estou aquí, e non estou en ningún outro sitio, porque dicir que estamos aquí centra tamén o público, dalle máis autoestima ao público, non só a regueifeiro ou regueifeiro. Entón, podemos poñer estamos aquí en Maside, por exemplo, ¿sí? Entón, estamos aquí en Maside. Vale, entón, xa temos o primeiro verso. Agora imos cantar os ocos que temos, enchendo as palabras que xa temos. O primeiro verso, a palabra e a palabra. ¿Sí? A de 3, 1, 2 e 3.
Estamos aquí en Maside, tarariro, perder. Tarariro, liro, liro, tarariro, la muller. Vale, listo. Entón, xa nos situamos. Agora, que podemos dicir con perder? Decía a compañera de vermello a idea do outro compañeiro, non? Falar de que... Sí, están aí. Pero ahora se me ocurrió outra. A ver, conta. Con muller, que pola venta que vimos un home e unha muller. Vale, por exemplo. Vale. Pero o problema é como relacionamos iso con perder. Falta, canto falta? Unha. 45. 40 minutos. 45. 40. Ah, para eso Quedan 47 minutos. Vale, vale. Un sin presión. O de que veu unha muller, por a venta con unha muller, con perder poder relacionar con dicir que o machismo vais a perder. Vale, entón. Entón, podemos... Estamos aquí en Maside. O machismo vai se perder. Vai perder, vale, moi ben. Vale, esto... Así. Ben. Que máis? Porque vimos pola fiestra da clase. Eso, acordades vos, vamos a repasar. Acordades que para ver se un verso entraba dentro da regueifa, Vimos a... pensar na melodía, non? Acordades vos, entón, tranquila, pensamos... Porque vimos pola fiestra. Vale, porque vimos pola fiestra, casi, Como lle... A un home e a unha muller. A un home e a unha muller. Claro, ese... Mira, Claro, primero la creamos y luego miramos si tiene sentido. Ese, exacto, imos repasar. Entón, como vai de métrica, sí? A de 3, que pasou? No, quería preguntar ya cómo se podía abrir la ventana. A única ventana que hai. Bueno, entón, repasamos a regueifa, sí? Dale como temos acordadevos cos versos que tiñamos o que faltaba tarariro, riro, riro, vale? Sí? Imos pensando como pode rematar a nosa regueifa, porque se acordámonos que tiña que ter ela mesma sentido completo, acordadevos, tiña que dicir algo coherente, non? Ese concepto que tiñamos. Entón, a de 3, 1, 2 e 3. Estamos aquí en Maside, que o machismo vai perder, porque vimos pola fiestra, tarariro, la muller. Entón, ocórresemos algo para... Para... A un home e a unha muller. Eso xa sí. Claro, o problema é, eso está ben, está ben mullendo. Claro, eso entra dentro da rima, non? Sí, o non me raro. Entón, isto entra dentro das sílabas, cal é o problema? Aquí, vedes algún problema? Que non te metes en medio, non? Que podemos dicir? Que podemos ver pola fiesta, non? Que pode estar facendo a muller pola fiesta? Vea. Que pode estar facendo a muller que vemos pola fiesta? Para que digamos antes que o machismo vai perder. Regueifar. Regueifar. Vale, pois perfecto. Vimos por la fiesta regueifando. Perfecto, xa temos a cousa feita, se podedes copiar no papel, se tenes papel, con careta. Guai, se me dices tú por yo, se xa Alba María. Es un móvil encantador. ¿Qué digo? Venga, clasificamos. ¿Qué vimos por aquí? Moi ben. Entón, positivo. Entón, positivo. Quen ten algunha copla máis, aparte desta? Alguén máis? Non? Vale. Como te chamas? Gabriela. Gabriela. Entón, alguén ten algunha
copla máis na mesa que fixemos? Con este tema. Como co que queirades. Está todo alguén escribiu algo máis? Ah, tengo otra, vas. Eu podo buscar. No, sí, bueno, despois lo miramos. Alba María. Eu teño un. Non le gusta que le llamen a É unha copla, non tengo mismo. Vouche dicir unha cousa, e xa ti ibas Espera, perder. espera. Decímosla, se necesitamos silencio. Saluda a la cama. Alba Relado. Sí, tranquila. Entón, unha das primeiras reglas das regueifeiras. Entón, as regueifeiras teñen que falar alto para que poidamos escoitalas, sí? Entón, acórdate deste punto, sí? Vale, entón, facemos o retrouso e que canta a compañía esta copla que ten, sí? A de tres, sí? Estamos aquí, cantamos o bailala, sí? Unha, dúas e tres. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Vale, agora. Vouche dicir unha cousa, e xa ti vas perder, pero estás subestimando unha muller. Moi ben. No se escuchó, pero ya. E tamén unha regla do público escoitar moi ben, non? Eso pouco a pouco, non vos preocupedes porque é absolutamente normal que ao principio non saia moi ben. Entón, regueifamos todas e todos con esta copla que acabamos de facer e a seguinte copla canta a compañeira. Animades a seguir, pero alto. Para que veas que sí, veña, vamos, Gabriela. Oriela. Sí, veña. Sí, home, sí. Vistes alguna vez regueifar unha regueifeira? O sea, regueifar unha regueifeira así? No, verdad? E a outra compañera tamén. Por hacer una. Gabriela, una pregunta. ¿Fíjese lo como una gallera o como una Vale. Vale, entón, Elisa, e tira que te estés, sí? Entón, vamos a facelo así. Cantamos todas estas de 4 versos, facemos o retrouso, canta Gabriela, facemos o retrouso. Como era? Gabriela e Alba. Alba, ten nome de regueifeira, xa. É evidente. Entón, a de 3, sí? Cantamos todas e todos? Sí, o compañero de Armello que está mirando para baixo tamén, sí. Vale, a de 3, sí? Unha, dúas e tres. Estamos aquí en Maside e o machismo vai perder, porque vimos pola fiesta regueifando a muller. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Estamos aquí en Maside, non nos gusta perder. Odiamos aquí o machismo, respetamos a muller. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Vouche dicir unha cousa, e xa ti vas perder, pero estás me subestimando, estás subestimando unha muller. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Bueno, pues, compañeras, seguimos aquí. Ya vemos aquí un poquito. Cales son os principais recursos que vemos que fixemos, non? Para adaptar, ainda que non somos conscientes moitas veces, para adaptar esa métrica que temos ás palabras que queremos dicir e ao concepto total que ten que ter unha regueifa. Pois cousas como a sinalefa, entendedes? Ou ya. Aquí hai outra sinalefa, ou simplemente aquí outra sinalefa, ou o hiato incluso, non? Cortamos, aquí non hai, pero por exemplo,
Neste verso, como podemos adaptalo? Cantámoslo, mira, sería estou eu moi contenta. Non entra, non? Vedes que lle falta unha sílaba. Entón, como podemos facer para engadirlle unha sílaba máis? Non, pero a sinalefa. Claro, non. A sinalefa é para como xuntar palabras, non? E que haxa menos xores, non? Regueifandonga e o machismo a quien... aquí non. Estamos pensando que aquí non hai. A quien máis ide. Entón, podemos separar as vogais, non? Cando hai dúas vogais xuntas podemos ou unilas nesa sinalefa ou separalas nun hiato, incluso dentro da palabra. Entón, hai dúas posibilidades para engadir unha sílaba máis nos versos. Ou facemos un hiato, Moi contento. entón sería estou eu moi contenta. Entendedes? Sí. Estas cousas na regueifa podese facer porque o acento non é tan importante como o que queremos dicir. Noutro tipo de cancións sí que era importante. Entón, ou facemos iso, que se chama, bueno, ou facer un hiato, ou engadimos palabras unha soa sílaba. Ese tamén é outro dos cofres que teñen que ter as regueifeiras e os regueifeiros para non se trabar nunca ou non pasar nunca ou non pasarse nunca de sílabas. Entón, temos un montón de monosílabos como pois, hai, xa, non, ti, eu, si, e, bueno, e os pronomes de solidariedade como che, non, eu estou che moi contenta, te tamén, exacto, los describistas. Entón, un montón de recursos para non quedarnos sempre sen sílabas. Cal é a segunda cousa? Unha das segundas temáticas que existen moitísimo na regueifa e que falábamos antes, cando falábamos da tradición e de todo iso, é a homofobia. Sabedes lo que é a homofobia? Miedo a los homosexuales. Entón, ¿Lo qué? Miedo no. unha rasgo real Fobia, por favor, do que LGTB. imos copiar aquí, vale? Esta non di ninguna palabra. Esta é unha regueifa que lle fixo un pai regueifando un fillo que non o seu pai, vale? E é esta. Qué golpe de Listo. Mirade para este hombre, é un home Vale, entendedes? Mirade para este home, é un home singular. Xa el tiña moita pluma e por río a pon fular. Era un home que tiña un fular posto e o seu fillo, pois, rise del insinuando que é gay porque ten fular. Entón, como podemos combatir este tipo de afirmacións? Coa segundo redondel que tiñamos, acordades vos da pedra, non? Que tirábamos o estanque, tiñamos as palabras que rimaban e as palabras do campo semántico, non? As palabras relacionadas con esa palabra que tirábamos do estanque. Entón, cal é unha das armas que podemos utilizar contra isto? As palabras que se relacionen, coller as palabras que teñen un significado, pois, non pexorativo, digamos, non? Como é, por exemplo, de ter pluma, non? Sabedes que significa esta expresión de todas? Sí, hombre, no. ¿Cuál? A de ter pluma. Sabedes, non? Vale. Entón, collemos ese significado, pluma, ter pluma, e simplemente que hai que facer, como todo nesta vida, collemos e cambiamos o significado, collémonos e rimos ese significado, collemos e damos a volta, simplemente porque cando cambiamos o que dicimos tamén estamos cambiando un pouco o mundo, en realidade, non? Como se regueifa. Entón, que relacionades vos con pluma? paxaro. Estamos falando, exacto, un paxaro, que máis? Unha galiña. Un Un paxaro, pato. unha Pero si galiña. un ave ya directamente. Vale, dicidime, podedes ampliar Ave, ya a vosa imaginación. Con que relacionades? Coxín. Un fénix. Un coxín, un abrigo. fénix. Con que máis? Un abrigo. Un abrigo. Plumas. Que sabedes? Un plumín. Que
Que máis? Un plumeiro. Un plumeiro. Sí. Disfraz de entroido. Un disfraz de entroido. Un galiñeiro. Un ñandú. Un indio. Un polo. Disfraz de entroido. Que máis? Un galiñeiro. Un indio. Vale. Algo máis? Ñandú. Que é un ñandú? Un avestruz pequeno. Gracias. E el pavo real? O pavo real. Perfecto. Con nosotros destos que venden aquí. Bueno, pues como se chai, eu sei que... Que máis? Pode dicir verbos, por exemplo. Porque pode ser desplumar, pode ser desplumar. Tamén pode dicir que tes pluma, o sea, porque para tu regueifa faz o público voar. Moi ben. Sí, señor. Aí sabe, Claro, exactamente. Aí vemos como se pode estar significado e cambiado. Entón, imos escoller dúas palabras destas. Primeiro, collemos a palabra a que queremos cambiar o significado e despois collemos a palabra coa que lle cambiamos o significado, non? Entón, poñemos lugar. Como dixo o compañero, sí? Ou tedes alguna por aí, alguna máis? Yo leí esta galiña. Galiña, vale. Vamos a intentar usar ao maior. Bueno, espera, vamos a deixar aquí a veriza. Abaixo. Entón, imaginai-vos, poñei-vos no contexto dun diálogo, non? Estamos nun diálogo e imos responder, entón, non? Alguén di isto, vos sodes a persoa que ten fular, a persoa a que están ridiculizando pola súa condición sexual ou a persoa que están ridiculizando utilizando a condición sexual de outras persoas, non? Que é o que normalmente tamén pasa. Entón, como podemos responder? Poñemos pluma, non? Entón, queredes poñer en posición de rima? Sí, vale. Ou... Vale, entón, se queremos poñer en posición de rima, temos que pensar moi ben que palabras riman con pluma. Sí? Pensámoslo. Entón, imos poñelo por aquí. Palabras que rimen con pluma. Puma. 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 Espuma. Luna. Espuma. Eu teño. Sí? Rana. Cande texa regueifa. Maluma. Espérate. Ai, que non me pegue. Moi interesante. Dame el bateidor. Pluma. Espuma. Ah, esta costa. Ah, vale, perdón. Espuma, que máis? Alguna máis? Bueno, máis un pouco. Entón, despois disto, que temos estrutura tamén. Unha cousa, porque yo le puse despois de facer esto, a mí tamén se me ocorreu outra contestación con un de pluma non con outra cousa. Despois ya de que podemos... Sí, ten apuntada? No, apuntada non está, pero acordará. Non te vai acordar, eu apunto por si acaso. Porque eu nunca me acordo, por exemplo, mellor sí, pero por si acaso apuntas. E despois cantámonas, sí? Entón, ademais de con pluma, temos que mirar tamén, acordademos que, bueno, elixiramos voar, non? Vale, para estarmos seguras e seguros, ben, imos mirar as palabras que rimen con voar. Este é moi sinxero, con voar. Xa, 2 e 3. Regueifar. Improvisar. Eliminar. Escoitar. Eliminar. Reventar. Escoitar. Entón, listo, entón, xa temos o concepto, non? Que concepto queríamos decir? Bueno, queríamos utilizar a palabra voar e pluma, non? Vamos a facer dúas regueifas, vale? O sea, imos facer dúas regueifas. Imos facer unha na que
É que sodes demasiado xa, Vale, perfecto, cando deixaras aí e agora as cantamos. Cando falamos de común, sí? Vale, entón, como podemos empezar? Aquí hai dúas opcións, ou unha, inventamos o principio, o primeiro verso, inventámoslo de cero, ou utilizamos un recurso super socorrido para regueifas, que é o Leixapren. Entón, sí? Tranquilos. Quen estudou aquí lírica medieval galego-portuguesa? Terceiro. Moi ben. Lírica medieval. Todo. De Cristóbal Sarko. Acordades? Mais ou menos. Mucho no, por ejemplo. O Leixapren consistía en... Lo tengo que apuntar. Coller o último verso e deixalo no primeiro verso da seguinte estrofa. Entón, e por riba con fulano. Podemos collerlo así ou modificar algo. Por exemplo, moitas veces o que se fai modificalo, normalmente están en terceira persoa, non? Ou en segunda persoa, e por riba con fulano. E poñelo en primeira persoa. Entón, como podemos poñer en primeira persoa? Simplemente, por riba poño fular. Sí? E xa está. Sí? Entón, comezamos con por riba. Vedes que os acentos non son tan importantes. Védelo, non? O sea, en vez de dicir por riba, que sería aquí o acento, estamos dicindo por riba. Pero xa vedes que non é tan importante, senón que a xente entenda ben o que estamos dicindo, aínda que o acento, neste caso, non noutros, non estea no seu sitio, non? Entón, por riba poño fular, primeiro verso, segundo, terceiro e cuarto. Que queríamos poñer no segundo? Aquí temos fular, que rima ar, entón xa poñer voar en posición de rima non. Poñíamos pluma, non era? Pluma. Entón, poñemos pluma no segundo verso e agora ten que rimar co cuarto, non? Imagineos. Acordádevos que o primeiro que pensábamos era o último, ou seja, a palabra última que queríamos dicir era a que provocaría o efecto. E pensarades vos, como facemos para ir construindo a regueifa, pensar esa última palabra tranquilamente e tal? Pois o Leixapren é un deses recursos que nos deixan máis tempo para pensar, porque mentre estamos cantando o Leixapren, que é algo que xa está feito, porque o fixo o compañeiro ou a compañeira que está regueifando con nós podemos pensar os seguintes versos. Entón, por riba poño fular, pluma, con que podemos... Maluma. Maluma. Queredes regueifar que rime con Maluma? Con Maluma. Veña, hai que mollarse, Ahora... Estamos ya. Vamos cantar a de tres. ¿Quién no sabe de Maluma? ¿Quién es Maluma? ¿Quién es Maluma? Yo no lo he visto. ¿Alguien no sabe? Estoy enamorado de Capri. Exacto, sí. Entonces, regueifamos, cantamos esta canción a de tres, para ir revisando, ¿sí? Maluma revolucionamos. Entón, a de tres, ¿sí? Unha, dúas e tres. Por riba poño fular, tarariro, riro, pluma, tarariro, riro, riro, tarariro, Maluma. Vale? Ben, damos a estructura. Agora, cal é o concepto da regueifa? Que tiña que ter sentido completo. Cal é o concepto que podemos poñerlle a esta regueifa? Acordadesvos que o compañeiro dixera algo sobre voar, utilizar voar para cambiar o significado a pluma, que está complicado, non? Introducir Maluma, que teña sentido, complicadillo. Entón, alguén ten unha idea de concepto? Sen rimar e sin nada. Saber que podemos dicir nesta regueifa. Que non somos machistas como Maluma. Moi ben. Como utilizamos plumas? Vale. Entón, aquí Profe, ou profe Alba María. Alba. Pois por riba poño o fular teño moita pluma porque a ti te fago voar como as adolescentes Maluma.
Tú sabes. Está moi ben o concepto. Tens que mirar ben as sílabas, de acordo? A melodía. Puxen outra cousa, puxen outra na que non se dio de Maluma, nin o de Fular, pero sí que se dio de Pluma, e tamén hai unha rima con boas. Espera, dicimos o contexto. Sí, tres. Sí. Vale, entón, cando acabamos esta copa, facemos unha ronda de todas as persoas que estén de xa regueifa. Yo tengo 3. Tres. Tite, no. Yo tengo una. Tite, están escribindo. Bueno, ¿quién ten regueifas xa feitas? Que levante a mano. Tengo dúas. Moi ben, moi ben. Pois agora que os cantamos esta conta todos. Eu tengo unha. Entón, Oye, 5. dime necesito que me expliques, a ver. O concepto era Pluma. que... Como era? Que non éramos tan machistas como a Maluma, algo así. Sí. Vale, entón, corriba, coño, fular. E aquí que podemos dicir? Reafirmamos o significado que nos dan e cambiámoslo no segundo e terceiro verso ou cambiámoslo xa desde o segundo verso? Cambiámoslo xa, directamente. Vale, entón, por debaixo levo plumas, dis? Moi ben, pois perfecto. Porque amo volar. Me cago en parece de Rami. Ou poñemos plumas. Claro, Maluma. Bueno, sí. por riba poño fular, pero non fales da pluma. Eu non o que a teño Maluma. Sigue habiendo homofobia ahí. Exacto. Yo tengo otro. Pero no me vale, bonito, vale, pero Al menos pensamos. exacto, exacto. Lo importante é pensar, ou seja, ¿Crees que ¿Sí pensas? ¿Desde cando? hai que respetarse, A ver, entón, hai dúas posibilidades de responder a isto. Ou unha, reafirmamos e cambiamos o significado, ou podemos volver a reafirmar o significado e chamar o significado de outra persoa. Normalmente iso non é o máis adecuado, porque claro, estamos outra vez, non? Dicindo o mesmo que nos fixeron a nós, pero non sobre nós. Entón é mellor ir o cambiando. Entón, corrida poño fular, por debaixo levo pluma, e podemos dicir no terceiro verso. O terceiro verso é aquel que catapulta para chegar ao cuarto, vale? O que nos leva a ese final que todo o mundo vai recordar no cuarto verso. Que no sé qué pongo la misada, por eso. Es que... Como dixeste no terceiro? Teñades unha idea? O terceiro verso, para este. Ao de todas. Sí, se te acuerdas tú? Repasa. Eu teño. Tras o terceiro verso. Sí, pero non queda por. Vale, entón, imos a mirar, acordadevos que isto vai ser unha comparación, entón, cantamos a melodía, repasamos para ver que pode haber no terceiro e no cuarto, sí? A de tres, acordadevos que nos opos catemos tabariro, liro, oraro, sí? Entón, unha, dúas e tres. Por riba poño fular, por debaixo levo pluma, tarariro, riro, rino, tarariro, Maluma. Vale, moi ben. Algún terceiro verso que vos vaya soando por aí? Sí. Non che teño prexuízo. Non se teño presumido. Moi ben. Como Chostén Maluma. Bueno, aí me vin as rimas. Sí, moi ben. Entón, como podemos facer? Viches que como os ten Maluma, ainda non... Como tenos o Maluma. Pero si yo Non Maluma, porque tenos está... Vedes aquí la crítica. como teño como machista, pero sí, Chostén, Maluma. Vale. Aquí, se queremos decir esta regueifa, Como os ten o tal Maluma. por exemplo, e esta tamén estaba ben. Pero Mario que va hoy. Sí, esa o importante aquí tamén é comparar, non? Porque Maluma non está presente, non? Na sala. Se te dicimos, por exemplo, a túa, estaría presente, porque sabemos, vemos a persoa e comparamos, pero non necesitamos dicilo con palabras, o mellor sinalando, ou pero si os temos, sabes? Entón, sinalar e non fai falta que estén a ver. Entón, como os ten o tal Maluma, por exemplo, aquí vemos os
como os ten o tal Maluma. Entón, aí está. Entón, aquí vemos os recursos que decíamos antes utilizados de forma natural, porque a xente utiliza de forma natural para encher as sílabas. Aquí está o pronome, aquí está a sinaleza, pero despois tamén o tal utilizámoslo para ampliar as sílabas. Vemos como, sin querer, adaptándonos á melodía, xa temos as nosas coplas. Entón, quen tiña as coplas antes? Ti? Ti? E tamén... Moi ben, podedes salir? Sí? Tranquilas. Yo sola no, que vaya arriba. Sí, y estás conmigo, va. Ti soa e diu que... Sí, vale. María, usted también. No, yo no salgo. Que no salgo. A ver, esto ni me salía. Podría decir que ahí no. No, soy yo primero. Pero que tiene que salir ella que le hizo ella. Pero le cedo los derechos. No. Exactamente. Oye, ayúdame por ahí. Escucha. Esa banda. Silencio. Vale, ¿quién es? Yo te lo digo. Sí. Sí, está ben. Entón, a ver, vale. Esta está moi ben. Entón, imos cantar todas e todos a nosa... por aquí, que sí. Entón, imos cantar... Entón, imos cantar a copla completa, sí, a que temos todos os 4 versos que temos aquí, e despois facemos o retrouso, canta compañeiro, o retrouso, canta compañeiro, e o retrouso e acaba compañeiro, sí? E o retrouso outra vez. Entendido? Sí? Máis ou menos, sí, non? Cantamos todas esto, sí? A de 3, 1, 2 e 3. Por riba poño fular, por debaixo levo pluma, non se teño prexuizos como os ten o tal Maluma. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la la, vas quedar dentro da bruma e vanche a eliminar. É verdad que teño pluma, porque a mente poño a voar. ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Por riba poño fular, en la cabeza unha pluma. A tua crítica vai voar, como a fama de Maluma. Ay la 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 ay la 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 ay la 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 Teño pluma, pero vou te desplumar. Pluma teñena os indios, no chanti acabará. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Bravo. ¿Cuánto queda? 14 minutos. Empata. Entón, vamos probar a facer unha das cousas que tamén permite saber improvisar e
facer rimas, a saber mesturar palabras. Que non só podemos improvisar coplas de Catovento, de Toquilla, de Carrizo, o segundo e cuarto, con esas melodías que acabamos de ver, senón que podemos inventar cancións, realmente, e facer que as cancións que estamos cantando tamén sexan do público, non? Acordades vos que falábamos antes da importancia do público, que mesturaba e cambiaba, que facía parte da religión. Entón, necesito que neses papeliños que vos dei, ou arrancades un anaquiño, me poñades ou unha palabra ou unha frase que vos guste. Todo ofensivo ou así non vai entrar na canción, así que excusades escribilo. Poden ser de calquer cosa. Sí, claro, de calquer Una cosa. palabra. Sí. Ou unha palabra, ou unha frase bonita que se usará de todo sitio. Unha frase ¿qué parece? Deixa palabra dentro de eso. Entonces, palabras por aquí. Sí, cualquier de zoología, pobre Gabina. Muy interesante. Esta es Gaby, ¿para qué te escribes? Gaby. Cantando. No sé, os cantaba en el coro, pero bueno, cantando. ¿Vos cuántos años tenéis? Yo casi 14. Vale, cuando os teñades dades ya sabéis. Sí. Me gusta la prueba. Collimos algunhas, necesitamos collimos algunhas palabras e algunhas frases que vos nos dixestes para a nosa canción. E ademais, non sei se algunha vez xogastes isto de abrir o libro e dicir xa. Que onde caese, pois aí liamos. Con libros e poemas, podes facelo, como todo o mundo. Entón, imos facelo con este de e o do xuexo lesía, vale? Vale, entón, aquí a compañeira vai pasar o libro e este compañeiro de negro vai dicir xa, cando queira que pare o libro, vale? Antes de casar. Espera. Ya. Por el tema serio. Muy bien. ¿Qué tema es? Nací no medio do verde, aquí moi lonxe do mar, nunca topo a saída, sempre ando a procurar. Teño un anaco de terra, medran en min os amores, a mellor dieta é a mediterránea, pois como de todas as cores. Vivo para soñar, non sei donde compartir esas palabras que algunhas veces riman. Ai, dime onde está, ai, dime pequenos grandes momentos, eu ando sempre a buscar, e cando sexa máis grande nadarei no meu propio mar, sempre no teu sair, e nunca son os primeiros,
Inda que sexan os últimos, sempre serán carballos entre os piñeiros. Sempre haberá un anaco de ledicia para bromar dentro de toda esta saudade. Mentres ti esteas comigo, eu confeso che amigo, non quería máis que a tua amizade. Ás veces eu non sei que máis cantar. ¿Te puedes callar? E ás veces non controlo o que fago. Cando canto e improviso, eu digo che con sorriso que ata mesmamente eu creo meu mago. Dices carencia de luz e veño eu para darcho. Nunca estes perdida, que es o amor da miña vida. E se ti tes que marchar, eu tamén marcho. O que che den momentos únicos. Ai, amiga, que no diría que estarías aquí cantando e tamén por regueifando, inventando cun libro de biología. Como sacar da cabeza aquilo que non sai do corazón. Eu para dicirche agora creo que é boa hora de cantarche aquí esta canción.